hai país no mundo que construíse o seu progreso desde o abandono, desde a desertización do seu campo, do seu medio rural, sino que construiu o seu progreso desde a modernización e transformación do seu campo e o seu medio rural. E, en cambio, en Galiza, o Partido Popular, o goberno Feijó, desprezou o medio rural. As súas políticas conducen o abandono á ruína do rural. As súas políticas conduciron o desmantelamento de sectores productivos básicos para manter un medio rural vivo. Pero, ao mesmo tempo, as súas políticas conducen a desmantelar servizos públicos básicos para o futuro do rural. E temos un exemplo no eido educativo, con recortes drásticos nos profesores, con peches de unidades, con políticas de concentración nun mismo espazo de alumnos, nalgún caso, dos 3 aos 12 anos. A escola pública rural desempeña un papel fundamental de cara a manter o futuro do rural, que son os nenos, que é a mocedade. Desempeñan un papel fundamental na vertebración social do medio rural. Desempeñan un papel fundamental para evitar a desertización, o abandono do medio rural. Por iso o Bloque Nacionalista Galego está aquí nesta concentración apoiando a escola pública rural, apoiando un medio rural vivo, porque non hai futuro desde o abandono do campo, desde as políticas de desprezo rural que practica o Partido Popular. Decidimos hoxe, como comezo do curso, como sinal de protesta, non levar os nenos ao centro e que se visualizase que os pais e as nais estamos en contra de que se reduzca o profesorado nos nosos centros. Non temos outra motivación nin outro criterio. Reducense 3 profesores. O cadro de profesores o ano pasado era de 7 e este ano pasamos a ter 4. Se pretendemos fixar poboación no rural, é fundamental que existan servizos e entre eles escolas. Se os pais non teñen unha escola ou unha calidad de educación nesas zonas rurales, van a levar a outras zonas. Entón, se un pobo que non ten nenos é un concello sen futuro. É dicir, estamos abocando ao rural á despoboación absoluta. Entón, cuantos máis impedimentos, máis trabas poñamos, peor é.